pasó. Echamos como a lo bueno. Están todos en el hotel. Partido final. Havia que dar outro. Havia que dar outro para o treinador ou legal. Tiñamos aí, eu sei que se me fixera de legal para estas cousas, non fixera. Se fixera, como se chama, o melanxo que eran mellor dous. Presa. Se vai custar outro gravado. O noso pivote non está cansado, non? E o porteiro tampouco. Está escuro. Claro.